Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Estamos a 1º de marzo e aquí na zona costeira xa podíamos ter as patatas plantadas desde fai casi 2 meses, porque a partir de diciembre aquí xa casi se podían poñer. Pero este ano foi inusual, porque choveu sin parar desde que empezou noviembre, diciembre, xaneiro, febreiro, o sea, que leva chovendo máis de, non sei, 3 meses, 90 días, levará chovendo seguidos. E a terra ainda está moi mollada, pero como estamos no tempo xa de empezar a poñer as patacas, vamos a empezar a preparar o sitio que xa tiña que estar listo, pero por causa da agua non pudo ser. Entonces vamos a empezar por limpar o tallo e vou a aprender todo o que sei eu sobre planta patacas que me enseñou aquela muller dali. Dille hola, Lolo. Hola. Imos alá. Os imos a preparar o tallo e máis preparar as patacas. E vamos a mirar se está o terreno moi húmedo, pois ao mellor hai que esperar un par de días a que enxoite un pouco. A ver se van o sol. Dígnate a quedar. O sitio escollido para poñer as patatas vai a ser donde tuvemos plantadas as ravisas e os grelos, que agora vou a acabar de apañar xa a última tandada para preparar o chan. Este tipo de cultivo, os grelos e as ravisas, é algo que xa é conocedor de toda a vida dos nosos vellos, o que pasa que antes non sabían explicar moi ben que era o que pasaba aquí, pero sabían que funcionaba. Este tipo de cultivo, os grelos e as ravisas e outras plantas, teñen un composto que se chaman glucosinolatos. É un tipo de composto que unha vez que se descompón, que se rompen as fibras e que se vai descompoñendo na terra, ten unha leve, pero tena, acción antifúngica, antibacteriana e un pouco contra os nematodos tamén do chan. O sea que vai nos a axudar a sanar a terra. Isto é algo que se fixo de toda a vida. Como vos dixo antes, ao mellor non sabían explicar o porqué, pero sabían que funcionaba. Por eso antes, cando non se iba a utilizar un terreno en todo o inverno, a finales de agosto ou en setembro, plantábanse todas as leiras, os grelos, porque se daban moi ben no inverno, e despois, pois en febreiro ou en marzo, tritúrase todo eso, deixase descompoñer na terra, todo na súa totalidade, e iso axudaba a sanar a terra. E iso é o que vou a facer eu. O que pasa que eu, como non teño trator, nin vou a fresar porque me gusta manter o equilibrio da terra, vou a facer todo á man. Primeiro, vou a recoller os greliños que quedan, que aínda hai unha boa tandada deles, e logo despois vou a pasar a máquina para cortar a erva, para trituralos o máximo posible, e depois vamos a acabar á mesa. É unha miña nai. Desta forma, ao quedar así triturado, vai a ir descompoñendo e vai a ir pois sanando a terra. De todos os xeitos a terra está demasiado mollada e vamos a ter que esperar uns diñas hasta que quede un pouquiño máis solta, máis seca, máis enxoita. E como botou outra vez chovendo 2 semanas, aquí estamos xa a mediados de marzo e aínda sin poñer as patacas. Vamos a falar da patata. Vamos a empezar por que tipo de patata escoller. É un pouquiño o que che vai a ti ao teu gusto, o sea, cada persona ten unha patata preferida. Hai quen prefiere unha roja, blanca, amarilla, bueno, temos moitísimo en que escoller e depende un pouquiño do teu gusto. Podemos escoller un pouquiño en función do que nos vai a facer falta a terra despois, porque hai algún tipo de patata, o sea, as patatas podense dividir como en ciclo corto, ciclo medio e ciclo moi largo. Isto significa que hai patatas que poden botar na terra solo 2 meses e medio se lle ven o tempo á boa, estou falando sin circunstancias extraordinarias de que chova ou neve ou que sexa, non? Ou que lle vaya mal, que teñan enfermedades. Patatas de ciclo corto que poden, en 3 meses telas a para coller, todo máis. Como é a Jaerla e a Mona Lisa, por exemplo. Despois hai outras que teñen un ciclo un pouquiño máis larga,
que é, por exemplo, a queneve e a baraca, que ha de haber moitísimas máis, que duran, pois, na terra 4 meses antes de estaren para colleitar. E despois hai outras que son como de ciclo máis largo, como poden ser a agria ou a de xiré, que poden botar ao mellor 5 meses na terra, ben, antes de estaren para coller. Entón vai a depender unha en función do tipo de pataca que a ti che guste e outra do que che vai a facer falta a terra ao mellor para plantar outras cousas. Tens que ter en conta o ciclo que teñen para saber cando van a estar para coller. Iso eu penso que é o máis importante. Non sei, Lolo? Lolo está luchando aí por abrir o saco de patacas. Ás veces sale fácilmente. Bueno, pero ela é costureira. E agora vou vos a contar unha curiosidade. Seguro que vos dades conta de que a patata que é para sementar, de siembra, ven sempre nuns sacos diferentes a que é para vender, ou sea, para consumir. A que é para consumir é un tipo de patata que como se vai a vender rápido e non vai a estar, non está pensada como para almacenar, usan sacos como máis lixeiros, de plástico, que transpiran ben. Pero o tipo de patacas para cimentar son sacos que son como de fibras como máis naturales, de esparto ou así. E iso é por varios motivos. O primeiro é porque protege mellor a patata de golpes ou así, non? De andar con ela. Despois é un tipo de patata que está pensada para almacenar durante meses. Entón necesita unha que a malla sea como máis cochadiña, máis pechada, e iso vai a conseguir que transpire ben e que non lle entre moita luz, porque a máis luz e menos transpiración pode ser que a patata empece a jomar, a botar os greliños antes de tempo. Ao seren fibras naturales, se hai algunha patata que se daña e que estea un pouquiño pocha ou que chegue a pudrir, estas fibras absorben moitísimo mellor que se foran de plástico, entón se evita que a podridumbre ao mellor se propague polo resto do saco de patacas. Vamos a aprender por saber cal é a forma dunha patata, non? Vamos a conocer as patatas. Trouxen vos dúas, estas non son de semente, pero calquera pataca que compres para comer, se a deixas jomar é isto, botar os jomos, o sea, os brotes, se a deixas e lle das tempo e após un pouquiño que non estea tanta oscuridade con humedad, todas as patatas van a botar jomos, porque é o seu ciclo natural. O sea, sí que se pode frenar, fai moitos anos aquí en Europa estaba permitido botarlle uns polvos para evitar que germinaran, pero, bueno, demostrouse que eran bastante peligrosos para a nosa salud e xa hai moitos anos que está prohibido. O sea, que calquera pataca que compres para comer vai a facerche isto. Todas as patacas, todas, teñen como se fora unha cicatriz, un ombligo, igual que nós. Tamén temos unha cicatriz por onde estuvemos unidos a nosa nai. Pois as patacas pasalle exactamente igual. Hai unha pequena cicatriz, aquí, todas o teñen, que era por onde estaban unidas á planta. E este é como se fora o seu ombligo. Bueno, pois na parte xusto contraria a onde estaba unida a nai, temos o ápice, o sea, a parte apical da patata, do tomate, da berenjena, do pepino, do calabacín, todo o que é a parte contraria a onde estaba unida a planta, chámaselle o ápice. E no ápice da patata é onde vai a ter máis forza, digamos, como que se concentran máis as auxinas, bueno, concéntranse hormonas que fan que a patata empece a brotar, a germinar, xusto no ápice, a parte contraria a donde ten o ombligo, a donde estaba unido a nai. E isto é dominancia apical, chámaselle así, porque é donde ten a forza máis grande, é donde vai a botar máis gomos. Cada un destes gomos, miro que vos digo, cada un podería formar un tallo de patata, o sea, unha planta de patata que despois podería facer unha mata de patata para que nos dera fruto, non? Pero o normal é que se pique así, vamos a ver, eu se corto isto así,
Estoulle cortando o ápice, que é donde máis forza ten a pataca. O ápice, se ten demasiados gomos ou non temos moita semente para plantar, aínda o podemos dividir en cachos, procurando non facerlle daño a nincún dos ollos. A mí isto non me gusta moito facelo, eu prefiero plantar o ápice enteiro, é moito máis fuerte. Pero, se o ápice ten varios gomos, podémolos dividir, e con que leve un solo cada cachiño de pataca, en teoría, se achegaría. O que é moi importante é que, aínda que nós plantáramos solo isto, así, daqui podería nacer unha planta de patata sin problemas, pero vai ser unha planta de patata débil e que non teña uns bons frutos. Se plantamos solo así, vamos a ter unha patata débil. Unha patata cunha mata bonita, pode ser, pero unha patata que vai a botar unhas boas patacas e tal, non é plausible, non se pode facer. Entonces, o importante é que este gomo vai a empezar a salir cara arriba, é o que vai a facer a mata, a planta. Pero, igual de importante é que vai a sacar daqui raíces, que é a que vai a facer que a planta sexa fuerte de verdad, que teña raíces, pero claro, mentras non bota raíces, non ten como, digamos, autonomía propia para buscarse o seu propio alimento a través das raíces que aínda non botou, do que se está alimentando este gomo é de todo o que ten aquí a patata. Isto é o que lle dá a vida a este gomo. E vai a salir moito antes o gomo que as raíces. Entón, é importante que leve un bo cacho de pataca cada gomo que plantemos para que teña alimento mentras non sale para arriba, cas follas para facer a fotosíntesis e as raíces non botan o que teñen que botar, o sea, para viviren por si solas. Agora vou vos enseñar o clarísimo exemplo, encontrei esta patata que ten un clarísimo exemplo para vos enseñar como son os diferentes tipos de gomos, non? Este é o sitio, o ombligo por onde estaba unida a planta, entón, o lado contrario é o ápice. O ápice ten o que se chama dominancia apical, que vai a ser o sitio donde máis se concentren as auxinas e outras hormonas que fan que brote con máis forza, vai a estar aquí en este lado. Pero, se nós lle quitamos o ápice, imaginadvos que lle quitamos así, e esta vai a ser unha pataca de semente, para sementar, maravillosa, perfecta. En canto lle quitamos o cacho que levaba a maior parte da forza para poder germinar, quedannos os laterales, todos estes son pois gomos laterales. Entón, cando lles quitamos tamén así, e os separamos, vai a volver a concentrar a dominancia apical en este, o sea, porque como xa non hai aquí un que llo roube, este vai a ser o principal deste cacho de pataca. E este que está aquí vai a ser o principal deste cacho de pataca, co cal este, de ser un gomo lateral, pasou a ser un gomo de dominancia apical, porque se vai a concentrar aí toda a forza para darlle forza a ese fillo. Ás veces, nin siquiera se ve o que é ainda o gomo, pero podemos plantalas igualmente. Vou a ver se encontro algún, mira, aquí. Esta é a dominancia apical, este é o ápice da planta, o sea, que sería o cacho máis xeitoso para plantar, enteiro ou dividido en cachos, eso xa como queiras ti. E despois, vedes este tipo de moesquiñas que hai aquí, aquí, que é como se fora unha boca sonriente, é como se fora un ombliguiño con unha rayiña. Bueno, pois, este ombliguiño ca rayiña vai a ser tamén un gomo, o sea, se lle damos tempo, vai a acabar sendo como este, solo que a dominancia apical que tiña esta pataca non lle deixaba que este se desarrollara, pero tan pronto como o separamos, concéntranse aí as auxinas, e xa temos outra patata con dominancia apical para plantar. Moitas patacas das que son para sementar, as que viñan agora aquí neste saco, xa teñen un tamaño así como un ovo un pouquiño máis. Estas xa se plantan enteiras, porque non fai falta quitarlle nada. De feito, son como mellores, son como máis fuertes.
Antes, cando eu era pequeno, que se plantaban patatas pois como doutra maneira, non collían nin tantas pestes, nin había problema. Miña nai sempre di que antes plantabas unha leira de patacas e se non querías ir á leira, a nada, hasta a hora de recollelas non tiñas que ir, nin a sachalas, nin a rendalas, nin a nada, solo plantalas e recollelas. E como se daban tan ben, pero claro, agora todo é pestes, hai que coidar moito máis. Enteiras, estas enteiras. Entonces, pa que lle quitamos os cachos? Por dous motivos. Se a patata é moi grande, podemos dividila en ollos e con menos, con un saco de patacas teríamos como moita máis semente, porque a podemos dividir. Despois de quitarlle os fillos, quédanos isto, que apenas lle quedan fillos e só lle queda o ombligo na parte de abaixo. Isto na miña terra chamase os miolos, e os miolos valen para comer. Estes deixanse como secar, este corte cicatriza e cauteriza, fai como se fora unha nova piel, queda seco, non ten problema, e podeche aguantar moitísimo tempo. Era un xeito como de aproveitar as patacas despois de quitarlle toda a parte que valía para plantar. Isto vale para comer. Outro consello super importante é que cando fagas o corte para quitarlle o ollo, faino con decisión, é cun cuchillo que estea moi afilado. Non fagas rasgado, non estamos facendo o guiso de carne con patacas para rasgalas. Ten que ser un corte limpo de unha sola tirada, para que cicatrice mellor. Cando facemos o corte na patata, isto queda húmedo, é como se fora unha cicatriz aberta. É como cando nós temos un corte tamén, resiente, non? Mentras non cauteriza, está exposto á entrada de hongos e bacterias e pode coller calquera tipo de infección. Igual que nós, cando temos un corte, mentras non cicatriza, temos que coidar, porque pode entrarnos hongos, bacterias e coller unha infección. Pois as patacas, o mismo. Si cando as vayamos a plantar, a meter na terra, está o tempo húmedo, está a terra húmeda, non ten a terra unha temperatura, non sei, ao mellor das 8 grados para arriba, así que non está aínda a terra quente, está moitísimo máis exposta a que enterrada colla hongos. Entón, como se soluciona? Cortándoa unhas semanas antes. Unhas semanas, Dios mío, se a cortas unha semana antes, 10 días ou así, isto é o que consigue a patata. Fai como unha cauterización e está seca totalmente, é como se fora unha segunda piel. É como cando nós facemos o corte e nos cría, pois a crocha, pois isto é o que fai tamén cortar as patatas uns días antes e deixalas secar. E se cortas as patacas para sementar e non tes tempo a esperar a que fagan a cauterización para que queden secas, hai un truco que podes facer tamén que se facía sempre, aquí é moi común bañalas en ceniza. Recién cortadas, dábaselle un baño en ceniza, a ceniza queda pejadiña aos cortes automáticamente porque estaba húmedo e isto axúdalle a cicatrizar en nada e ao día seguinte xa as podes plantar ou incluso xa dali a unhas horas porque faille a unha acción pois fungicida, pero á parte tamén faina como secar, fai como de polvo secante. Que a ceniza vai a axudar como se fora un material secante que lle axuda a absorber a humedad e ten un pH bastante alto e tamén vai a axudar a que os hongos non se instalen, polo menos nas primeiras épocas da patata, mentras germina e máis bota raíces. Vai a axudar como acción fungicida porque ten un pH bastante alto e os hongos gustalle un pH máis ben baixiño. E ora, canto hai que enterrar a semente de pataca para que nos vaya ben? Calquera tipo de cando non sepas canto hai que enterrar unha semente, ti pensa sempre que mira o tamaño da semente e haina que enterrar como 3 veces o seu tamaño, máis ou menos. Unha semente de pataca, canto hai que enterrar? Pois máis ou menos eso, 1/4. En que luna é mellor plantalas ou así? Eu penso que vai a depender máis de cando teñas tempo, de como este o tempo na túa zona, que o tempo veña a boa e que sea estable, como teñas o teu terreno, máis que mirar a luna. Pero se a houbera que mirar, eu prefiero a facer cando a luna entra en menguante ou uns días antes de que entre en menguante, porque así damoslle tempo á patata a ir como máis equilibrado, tanto a folla como a raíz. Non temos presa en que eu non quero que sala rápido a pataca, quero que vaya lento e que leve en equilibrio as raíces cos gomos.
Se unha patata a plantamos moi a derriba, ten os gomos moi salidos, a terra está quentiña e ainda encima a plantamos ca luna chea ou ca luna crecendo, é probable que saque moitísimo antes o tallo flora, o sea, as follas todas, que ademais bota como un iniño de follas todas xuntas, 10 ou 12 follas todas xuntiñas, é que estea sin raíces. É iso que consigue unha planta moi rápido, sí, pero non é moi bon. O sea, ten que ir todo como en línea, é mellor que tarde un pouquiño máis en salir da terra, pero que se atrae todo feito, que veña en equilibrio as raíces ca parte aérea da pataca. E agora terei que ir a sudarlle a Lolo, porque teño, vai a acabar o tallo de patacas e eu ainda estou aquí a charlotear con vos. Dime cantos se separan. Home, polo menos unha cuarta. Non, Sí? eu non teño máis onde calar. Unha cuarta, pouco máis ou menos, e depois que traballen elas, como queiran. Eso. Nós le estamos picando. Outra duda que vos pode surgir é como colocar a patata no rego, como plantala. Si co gomo así para arriba, si co gomo de lado, si co gomo para baixo. Realmente, se a queredes poñer así por colocala, porque tendes tempo e tendes ansia e gana de facelo, podedela poñer co peteiro cara arriba. Facilitades un pouquiño máis o traballo de salir da terra. Pero, ollo, tampouco non é algo que sea necesario para nada. Aínda que a poñades así boca abaixo, este gomo non vai a ter problema ningún, pero ningún, en buscar a verticalidade e salir para fora a donde está a luz, a donde está o aire, o sea, non vai a ter problema ningún. Mirad, esta patatiña que está cortada xa de fai uns días, non tiña este gomo tan grande, pero estaba pousada boca abaixo e non tuvo problema ningún o gomo en, mirade o que fixo, chum, salir así. A súa naturaleza sería salir así para arriba, pero como estaba boca abaixo, o que fixo foi salir. O sea que, como a apuñádese no rego, dá igual, vai a salir, pero sin lugar a dudas. Quero dicir que como a colocades non vai a ser o motivo polo cal vos nasan ou non vos nasan. Quedou o talliño listo. Pois quedou, miña filla. Se quedou o Quedou talliño moi listo, bonito, vestes? verdad que sí? Achandadiño, Moi bonito. ao ladiño das coles, quedou genial. E agora nada, que se dan chuvia, sabías que se dan chuvia para mañá? Como xa sabíamos que non lo dixeron antes? Pois eu non yo creía, pero con este solazo que fai, o cielo totalmente despejado, Sí, pode ser que veña chuvia, ten razón. e ven chuvia. Vente para aquí, Lulo, acércate aquí onde os teus followers. Vamos cansadiñas como a mulas, porque o tallo estaba moi pechado, moi cochado, porque choveu tanto que o apelmasou moitísimo e era como cavar en cemento. Xa, en cemento, sí. Fixen bocha. Sí. Sí, con guantes e todo, mira. Ti non, porque ti non traballastes. Estou mirando por ti. Estuvo mirando para quen traballa. Pero a mí gusta así, non te preocupes. Bueno, pois nada, as patacas quedaron listas. Sí. Espero tervos axudado. Supoño que haberá moitísimas dudas que quedaran aínda, que a min non se me ocurren. Así que se quedaron dudas, escribídemas que as contesta Lolo, que para iso está. E teño que falar o castellano, Teñe que falar castellano porque non che entenden o gallego, sí que che entenden, entendeche todo o mundo. Bueno, carallo, bueno. Ti non falas o castellano. Bueno, miña querida Xantiña, traballade moitísimo porque antes de que veña outra vez a chuvia, e como vos digo sempre, coidadevos, portadevos ben e sede moi felices. E se vos prestas a compartir este vídeo estaría genial. E hipealo, e compartilo, e comentar, e darlle ao like. Xa todo genial. E chao, Lolo. Chao. E biquiños, para que nos saquela. Sí, para quen lle gusten, Chao, colledeos. colledeos que van gratis. Sí, gratis. Tes non costan cartos.